Queríamos sacarlo do silencio, principalmente, do silencio que había por patrimonio, que non se pronunciaban e que parecía que iba a ser o silencio que derribara, se seguíamos así. A urgencia tamén moi motivada polo estado que está, que non vou, que nadie quere que este así, o que queremos todos é o beneficio para o povo. Un pouco estas jornadas se trataba deso, de sacar do debate a dúas bandas o tema do estaleiro, de concienciar o povo, de apoialo, de facer un acto festivo no que todo o mundo, os nenos da vila, se implicara e se volver a ver. E é que isto ten un futuro que moitos non queren ver. É que nós é o que pretendemos facer ver e que tratan de entenderlo para, non sei, para lograr algo para nós, pero para o futuro. O tema da conservación do patrimonio marítimo, ademais dunha sinal de identidade, evidentemente isto parte da identidade do povo, aparte é un recurso económico para ese povo. Punto número 3. A rehabilitación desta infraestructura debe de vir da man de profesionais cualificados que garantan o cumplimento dunhas idóneas características estruturais á vez que eviten graves distorsións do elemento patrimonial original. Se debe respectar en todo momento a súa singularidade para non desvirtuar a autenticidade e originalidade que a día de hoxe o caracterizan. A correcta transición do estado actual á rehabilitación pasa necesariamente por evitar a súa desmantelación cautelar. A elemental estructura do estaleiro permite que con sincelas e económicas solucións técnicas se asegura a súa armazón de maneira provisoria. O peche público preventivo do recinto, ademais de contribuir á tranquilidade veciñal, pode dar lugar a unha oportunidade de uso previo á futura aula interpretativa se durante este período non perde a súa función de almacén expositor de embarcacións tradicionais. Unha vez resolto o tema da propiedade, existen numerosas posibilidades de financiamento que permiten facer do exposto unha realidade. O Fondo Europeo de Desarrollo Regional promove a conservación e recuperación do patrimonio náutico tradicional das rexións da costa atlántica europea como elemento endóxeno de desenvolvemento local. O Grupo de Acción Costeira Ría de Pontevedra, que ten como obxectivo a promoción de proxectos e actuacións que contribúan a garantir un desenvolvemento sostible das zonas costeiras dependentes da pesca, optando a convocatoria das axudas do Fondo Europeo de Pesca, por poñer un exemplo. Insisten que a conservación e posta en valor definitiva da carpintería de Ribeira é unha cuestión de dignidade de primeira magnitude e unha débora como bonenses coas xeracións futuras do noso povo. Salvemos o estaleiro. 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 Gracias.
compete solo os veciños da Banda do Río, non é un tema que compete solo a un sector, é un tema que compete a toda a toda Galicia e a toda a xente, porque o